O alcalde de Pontevedra e o concelleiro de Obras da cidade visitaron esta mañá os traballos de rehabilitación integral do barrio de O Cabo, un barrio pesqueiro da parroquia de Lourizán, onde se ven de facer unha reforma integral. Integral significa que se levantou, que se mellorou todo o pavimento, que se puxeron todos os servizos soterrados para cando as empresas de telefonía e de electricidade teñan a ben, porque como teñen todos os dereitos do mundo neste estado, baixar ese cableado para deixar o espacio público máis expedito e máis operativo, non? Lores amosouse máis que satisfeito co resultado final do que dixo deixa patente unha gran calidade urbana e tamén no alumeado. Pero que desde logo ten un cambio excepcional respecto ao que había aquí. Mayoritariamente isto estaba en terra, con malos servicios, sin espacios de calidade fora das casas, no espacio público, e eu creo que se conseguiu un resultado espléndido, non? Con altísima calidade, que ademais demostra o interés deste goberno de facer as cousas ben, e non facer as cousas ben solo no centro da cidade, senón tamén en todos os núcleos rurales, especialmente os máis tradicionales, buscando espacios de centralidade parroquial. Do que non quixo falar o alcalde foi do investimento, xa que dixo que a inversión realizada neste barrio foi a necesaria para que quedase ben. E ao mellor, se damos unha cifra, parecería moito. Desde logo, se damos unha cifra por habitante que vive neste barrio, sería unha cifra astronómica, pero o criterio non pode ser eso. O criterio é que a xente que vive e que ocupa o territorio, sexa no rural ou no urbano, teña un mínimo de calidade urbana e de calidade de vida e de servizos e de espacios para poder exercer a convivencia. Por eso vivimos en sociedade, non? Unhas obras que tanto Lores como Demetrio volveron a visitar nesta mesma tarde, pero nesta ocasión xa con veciños que nes lle fixeron chegar o seu punto de vista e, en moitos casos, agradecemento polo traballo realizado neste barrio pontevedrés.